Ola, bos días a todos e todas, bos días a toda a Ribeira, a todos os que nos queren escoitar. En esta comisión que pasou a celebrarse un día a semana, concretamente os viernes, quero agradecer a xente de Ribeira a paciencia que está tendo. En estes momentos estamos xa poñéndonos ao día en que son tarefas que viñan sendo habituales, pintado de pasos de peóns, desbroces e outro tipo de arranxos, os cuales empezamos a poñernos ao día, e por eso agradezco a paciencia que moitos ribeirenses están tendo, sabendo que este período motivou un retraso que en todo caso xustifica pois o feito de que estemos a estas alturas traballando intensivamente para poñernos ao día. Dito eso, o feito de ser semanal pois leva a unha acumulación de medidas. Por unha parte vais a celebrar, como ven sendo habitual, o mercadillo de alimentación. En este caso vamos a empezar xa co textil. Non tiñamos a posibilidad todavía de colocar a mitad dos puestos do que ven sendo o textil, e optouse por o máis prudente, é dicir, que houbera a mínima mobilidade posible, e por eso empezamos co que son os empadronados en Ribeira, para que en próximas semanas podemos ir incrementando o número de postos de este mercadillo, e que non sea tan solo alimentación estes 10 puestos que se van a ter a día de hoxe no textil. A Policía Local sigue identificando ou intensificando a súa labor. En concreto, pois había que pechar un establecimiento de hostelería que estaba a horas non permitidas. Recordo que o ocio nocturno non está permitido, e no caso de ser reincidente automáticamente se van a ter que pechar estes negocios. Por lo tanto, a hostelería, que está de verdad respondendo prácticamente todas con unha sensatez digna de louvar, pois non pode verse empañada por esta outra xente que vai por libre e que poda causar un mala imaxen que todos están dando, e que creo que é beneficiosa para o seu sector, e que continuará, creo que sendo así, en unha colaboración máxima co que é Ayuntamiento. Por outra parte, hai unha fecha importante, que é a semana que empeza o 15 de xullo, donde xa se van a empezar a poder inscribir todos os autónomos e todos os comercios en esas 400 novas plazas de cursos, de máis de 500 cursos, para poder facer online esa formación. E por outra parte, a partir de ese 15, pois desa mesma semana, se abrirá o plazo para recurrir ás axudas que o Concello vai a dar, que son axudas que vai por unha parte a todos aqueles que se foron ao paro a partir do decreto do estado de alarma, aqueles que entraron en ERTE durante ese mismo decreto, a todos os comercios que queran innovar e facer obras para a súa mellora e para intentar estar máis preparados para un futuro, e por outra parte a todos aqueles establecimentos tamén e comercios, así como academias e así como peluquerías, hostelería e o que é ximnasios, que viron a súa actividade pechada por mor dese decreto de alarma. Recordo que a partir dese 15 pois empezarán de novo no que é a posibilidade de solicitar estas axudas. Por outra parte, decir que máis de 444 familias están sendo mensualmente atendidas a través dos bancos de alimentos, que tanto os servicios sociales, que é o que máis está prestando este servicio, ou a máis familias, máis que prestalo en mellor forma que outros, no que sempre temos a inestimable colaboración de Cáritas e de ICE Renovación, cun número importante tamén de familias atendidas. Non vamos a seguir por esa línea e decir, bueno, que esa é a nosa obriga, e espero poder estar á altura na axuda de todas estas personas que o necesitan. Por outra parte, decir que xa se vai a pechar co decreto de peche do estado de alarma o que é o concurso Animarte. 444 personas pois participaron, co cual todas elas van a ter ese vale regalo de 30 euros de continuar con esta tendencia que poden gastar no comercio local. E por último, eu creo que moita xente o estaría xa esperando, pero no tema concreto de festas, no tema do que son autorizacións de eventos ao aire libre, decir que temos decidido suspender o que son as festas do verán,
de suspender o que é a Feira Mariñeira e suspender as festas de Santa Eugenia ou Santa Uxía pois durante este verán. Tamén decir que todas aquelas fogueiras que se iban a facer en chan público tamén están prohibidas e polo tanto quedarán esas fogueiras de San Xoán no que é en terrenos privados ou terreos que non sean de dominio público. É decir que como o Concello non é o responsable de outro tipo de actividades de xeito privado que se podan querer levar a cabo, que vamos a ser moi estritos en non dar ningún tipo de autorización que non teña plenamente garantizado ao 100% do que pode ser o cumplimento de os aforos máximos. Polo tanto, aqueles que se realicen en lugares abertos ao público e que nun momento determinado non se poda controlar ese aforo, pois tamén vamos a ser moi estritos en impedir que ese tipo de eventos ou festas ou congregacións se podan celebrar. Creo que calqueiro pode ver de os datos epidemiolóxicos de estas últimas semanas que vamos polo bo camiño e polo tanto romper esa racha por a irresponsabilidade pois creo que non é o momento de que sea o Concello precisamente quen dé pé a eso. Por eso nos leva a suspender estas festas e nos leva a que todos aqueles que organizan festas de tipo privado ou eventos que non sean as que organiza directamente o Concello, que vayan pensando tamén en que as tiñan que suspender ou cando menos garantizar ao 100% o que é que os aforos se podan cumplir. Así que moitas gracias, espero seguir podendo informar todos os fines de semana, ainda que hoxe creo que foi ampla a miña comparecencia, creo que era necesario de conocimiento de todo o mundo. Así que xa o sabedes, ánimo a Ribeira, sentidiño e todos xuntos estamos a lograr. Ánimo Ribeira.